Que é a sexualidade? Vamos a comezar polo principio, non? A sexualidade é un valor humano, pero eu atreveríame a decir máis, é un valor de todas as criaturas vivintes, o que pasa que nos seres humanos temos unha sensibilidade particular. A sexualidade maniféstase a través de todos os nosos comportamentos e de todas as nosas actitudes, e pode estar, de feito, está condicionado por todas as influencias culturais. Non é o mismo como nós vivimos a sexualidade como mulleres da sociedade occidental a como a viven, pois, as mulleres da sociedade asiática, por exemplo, non? Nin é o mesmo como se vive a sexualidade a día de hoxe que fai, pois, 2 séculos, non? Ao final está moi relacionado co momento cultural e o momento histórico no que nos atopemos. A sexualidade afecta procesos tan importantes como nos sentimos, como nos relacionamos con outras persoas e con nós mesmos e mesmas, como nos expresamos e como nos coidamos e coidamos as demais persoas. Ademais, as súas funcións son as de dotarnos de identidade, é dicir, de esa, non sei se vos gusta Silencio Total, pero tengo unha canción moi clásica que di quiénes somos, de onde venimos e a onde vamos, non? Non sei se vos pasou, pero penso que todas as persoas en algún momento da nosa vida tuvemos esa crisis existencial de saber quen somos, por que estamos aquí, como nos queremos expresar, non? Entón, eso está relacionado coa sexualidade. Ademais, non se limita, obviamente, a función reproductora, claro que ten que ver, obviamente, pero non se limita a eso. Como decía antes Vicky, que me parece moi interesante, de sexo e prazer, a sexualidade de sexo e prazer. Non só relacionado ca relacións sexuais, sino cas cousas que a nos dá justo facer na nosa vida. E, ademais, e sobre todo, na comunicación e nas relacións humanas. Como nos comunicamos e como nos relacionamos é algo que ten que ver única e exclusivamente coa sexualidade e como nos entendemos a nosa sexualidade. Así que agora vamos a meternos de super cheo cos estereotipos de xénero. Sabimos, non, que ao final, como nos comprendemos a sexualidade, está moi enmarcada dentro do noso contexto e nós actualmente estamos vivindo aínda, que nos pese, nas sociedades patriarcais. Como nace este estilo de sociedade? Porque isto non é de sempre, de feito, ainda quedan no mundo culturas nas que non son patriarcais, non? Realmente, pois, a cultura occidental, a través, pois, das súas conquistas e explotación de outros territorios, foi impoñendo o seu xeito de ver e de coñecer e de entender o mundo no que estaba a vivir, sin atender, pois, esas particularidades culturais que había noutros lugares, non? Non sei se o teño por aquí. Non o teño. Aquí sí. Vou vos ensinar unha cousa. Eu a primeira vez que vin isto, dixen, ostras, mira ti como é o asunto, porque nunca o vira. E é isto. Fago así como las influs. Un clítoris. Por que? Pois porque, a diferencia dos corpos entre os homes e as mulleres, a sociedade occidental interpretouno como que o dos homes, como era máis visible os seus xenitais, que estaban nunha posición superior ás mulleres a nivel biolóxico. Permíteme que lo dude porque, lo siento, pero nós temos esta cousa tan fantástica que sirve única e exclusivamente para darnos placer, cousa que eles, o siento moitísimo, pero non teñen. En función a esta diferencia dos nosos corpos e o valor que se fixo dos corpos dos homes e non das mulleres, isto trasladouse ao plano social, non? Por iso emerxe o patriarcado, no que os cabezas de familia éramos que dictaban todas esas normas, non? Ainda que moitas veces, incluso na nosa cultura, de portas para dentro, as normas non as dictaban eles, pero, bueno, maioritariamente é así. Entón, no sistema patriarcal no que vivimos, os axentes de socialización diferencial, que, bueno, os primarios son, pois, a escola, os medios de comunicación e a familia, pero tamén os nosos grupos de iguais, non? Exercen o que se chama o proceso de socialización sexoxenérica. Que quere decir isto? Bueno, pois, como parte da construcción do xénero, por se non o sabemos, o xénero é ese vestido que se nos pon ao nacer, non? Agora cada vez menos, pero normalmente que é o que pasa cando nace unha nena? Pendentes, non? É un exemplo, pois, moi cotiá, pero xa moi claro, incluso os nosos nomes, non? Eu non me chamo Iván, chamome Isabela.
se me chamara Ivana, bueno, para a sociedade sería máis aceptado que me chamara Iván. Ou, por exemplo, eu sei que aquí alguén ten unha persoiña na súa vida que se chama Noa e xa está rompendo estereotipos porque Noa nos asociamos cunha nena e esta persoiña é un neno. Eso xa está rompendo estereotipos, non? Entón, pois asígnanse roles e expectativas ás mulleres e os homes en función do seu sexo, porque o sexo única e exclusivamente alude ao sistema reproductor, inda que empreguemos esta palabra tamén para definir as relacións sexuais, realmente o sexo só alude ao sistema reproductor, non? Nós temos un corpo fantástico e maravilloso que é o noso templo para sobrevivir e aprender neste mundo. O noso corpo é perfecto, tal e como é. O que pasa é que a sociedade lle molesta moitas cousas do noso corpo. A sociedade lle molesta, por exemplo, se eu levara pois, o pelo totalmente corto, ningunha gota de maquillaxe, roupa flosa, a sociedade molestaríalle un montón non saber se eu son unha muller ou un home. E me dirían, pois esta chica é unha machorra, é unha chica masculina. E eu me pregunto por que non podo simplemente ser unha moza e o resto de cousas que signifique ser unha moza doulle eu o significado e non a sociedade. Iso, como vos estaba dicindo, este proceso sexoxenérico dice, ti eres un home ou eres un rapaz, tes que ser así, vestirte así, comportarte así e actuar desta maneira. Ti eres unha rapaza, tes que verte así, entenderte así, construirte así e actuar deste xeito, non? Por iso, froito desta socialización diferencial emerxen do que imos a falar hoxe, que son os estereotipos de xénero. Os estereotipos de xénero é unha crenza colectiva dunhas características que fomos aprendendo na nosa cultura e no momento histórico no que nos nacemos sobre como deben ser e como deben actuar os homes e as mulleres. É algo construído. Nós non temos un chip no cerebro que nos faga máis empáticas as mulleres. É algo que se nos ensinou. Animovos a pensar cantas máis nenas vistes ao longo da vosa vida cun carriño de bebés que nenos, non? Ou, por exemplo, cando vamos a unha xoguetería, a día de hoxe seguen estando os pasillos diferenciados por azul e rosa. E ti me dices, vale, pero eu, por exemplo, a miña filla doulle a liberdade de que ela vai ao pasillo que queira. Claro, ti sí, pero se no cole, se entre as súas amigas e amigos, e se entre o que ve na tele, o que ve pois nos medios de comunicación, na publicidade, nas cancións, están indicándolle que ela é unha nena e, por ende, ten que sentirse identificada con cousas de nena, esa nena vai a entender que ela é rosa, é de color rosa, non? Por moita liberdade que lle demos. Por iso é importante que abordemos isto explicándolle xa aos cativos e as cativas estas diferencias e, sobre todo, entendendo que non somos persoas postas así, senón que formamos parte, somos quen somos tamén polo contexto cultural no que vivimos, non? Quizáis, cando pensamos nestes estereotipos, por iso vos puse como estas dúas imaxes, podemos irnos, pois, atrás, non? Nós tamén vimos dunha cultura que ven pois, dunha dictadura que lles ensinou ás mulleres a ser mulleres, porque como se decía Simón de Beauvoir, unha muller non nace muller senón que chega a selo, iso non significa que non haya un aspecto biolóxico en ser muller, que é pois, que temos un aparello reproductor femenino, pero sobre todo que temos un clítoris, senón que o que a sociedade entende que é unha muller non é algo que nos teñamos innato, senón é algo que nos aprendemos. Isto pasalle tamén aos homes, pero en moita menor medida, e os seus estándares non son tan férreos. Na actualidade isto segue pasando, non? Pensemos na conciliación, a famosa palabra conciliación. A excusa sempre é que as mulleres cobran menos, por iso elas son as que acaban conciliando, non? Bueno, pois se cobran menos, o que temos que facer é que cobren igual ou máis, non? O sea, que cada persoa cobre pois, adecuado ao impacto positivo que está deixando neste mundo. Ben, entón dentro, vou a beber. Dentro dos estereotipos de xénero, temos dous tipos de estereotipos. Por un lado, temos os estereotipos descriptivos, que son os rasgos. En castelán podríamos chamarlle roles tamén, pero en galego non existe. Entón, son os rasgos que nos dicen como debe ser unha persoa. E estes rasgos
Non sei se vos podedes imaginar a unha parella de futbolistas, non a un futbolista portugués moi coñecido e a súa parella moi coñecida que ten un reality, non quero decir nombres, pero creo que xa din pistas e vos estades imaginando a esa parella, porque cumplen perfectamente os estereotipos descritivos de como debe ser un home e como debe ser unha muller segundo a nosa sociedade. En relación aos aspectos intelectuais, non? Os homes relacionanse pois, con todos estes rasgos de instrumentalidade, é dicir, de pasar a acción. Non? Entón, nos aspectos intelectuais relacionanse os homes coa razón, coa lógica, coa ciencia. Non? Ademais, a ciencia entendendo como unha ciencia de bata, de experimento e de laboratorio, que moitas veces nos esquecemos das ciencias sociais que tamén existen e son un piar fundamental para o progreso e o avance das persoas e, sobre todo, tamén para ir adquirindo máis dereitos como seres humanos que somos. Nese sentido, as mulleres se relacionan moito coa estética e coa intuición, non? Non sei se escoitastes eso da intuición femenina. É certo que as mulleres temos a nosa regla, non? E temos moita sabiduría e vimos, tanto homes como mulleres, heredamos moita sabiduría pois, das persoas que nos antecederon. Diso vai a evolución, literalmente, non? De feito, se o pensades, todas vos, realmente, a vosa creadora original foi a vosa avoa. Por qué? Pois porque os homes sí que nacen con espermatozoides infinitos, non? Sí que cando van maiores non son tan rápidos, pero ao longo desde que maduran ata que falecen, teñen espermatozoides todo o tempo. Sin embargo, as mulleres non. As mulleres xa nacemos cos óvulos que ímos a ter ao longo da nosa vida. Eses óvulos creounos a nosa avoa. Por qué? Porque cando creou a nosa mamá, xa creou os óvulos que iba a ter a nosa nai ao longo da nosa vida, non? Entón, obviamente, pois temos unha carga pois sí, de sabiduría, non? E de evolución, pero moitas veces se desprestixiou iso e se relaciona con esa intuición femenina que é como se fóramos, non sei, bruxas e meigas, que eu creo que un pouco, nós que somos galegas e que somos un pouco bruxas e meigas, pero tamén podemos ter intereses científicos, tamén temos razón e tamén temos lógica, igual que eles tamén poden ter intuición e tamén poden estar vinculados pois, con esa estética, non? En canto aos rasgos de personalidade, sí que os homes se lle vincula moitísimo con eses rasgos de independencia, de asertividade, de dominancia, e as mulleres, pois todo o contrario, con rasgos de dependencia e de afecto. Imaginádevos un galo e unha galiña. O galo vive por e para él, nese sentido, non? E a galiña é quen coida de todos os seus pitiños e parece que eso xa é algo que é innato. E non, realmente é por como nos ensinaron, porque os homes tamén coidan, tamén poden coidar, tamén teñen sentimentos, obviamente, e as mulleres pois tamén podemos ser pois, dominantes neste sentido. Eu non sei se a vos pasou, pero ou coñecedes alguén que lle pasara, pero esa frase típica de ai, esta nena é unha mandaricha. Quizáis esa nena non é que sea unha mandaricha, senón pois que ten dotes de líder e está ben que se lle valoren e está ben que se promocionen as súas capacidades, porque nunca escoitei, e quizás vos sí, pero nunca escoitei que un neno sea mandaricho. E en canto ás características físicas, aquí como son eles? Bueno, atléticos, activos, saudables, e elas guapas, non? Moi relacionadas coa beleza, moi relacionadas coa delgadez tamén, coa vulnerabilidade e coa enfermidade mental. A que se refire isto de enfermidade mental? Estas son unhas locas, estas son unhas histéricas. Ai, non me rompas a cabeza, non? Parece que si o que nos din os estereotipos de xénero é que os homes sí que deben ter esas características físicas moi relacionada con como nos vemos a beleza, porque unha vez máis a beleza tamén é construída, como a vemos na sociedade occidental, pois ven moito desas culturas romanas, da cultura grega, sen embargo, se nos naceramos noutro lugar, os nosos canos de beleza serían diferentes, non? Isto é o que son os estereotipos de xénero descritivos que nos dicen como deben ser as persoas, que se vincula a instrumentalidade para os homes e a sensibilidade para as mulleres. Vale? Xa sabemos que as mulleres tamén podemos ter rasgos instrumentais e, obviamente, os homes tamén poden ter rasgos de sensibilidade.
E logo temos os estereotipos prescriptivos. Que nos din estes estereotipos prescriptivos? Como deben actuar as persoas. Non esa frase de los chicos no lloran, non? Eu creo que resume moi ben isto. Que nos dicen os estereotipos prescriptivos sobre os homes? Pois que eles deben ser dominantes, deben ter ese carácter e deben estar sempre a súa propia disposición, o que se traduce en que os interpretemos como seres. Sen embargo, as mulleres sempre se nos asignaron roles de sumisión, non? De estar por debaixo nesa pirámide xerárquica do xénero, no que estamos sempre a disposición dos demais, é dicir, coidando, non? Como se as persoas humanas non fóramos profundamente vulnerables e como se os coidados non foran profundamente necesarios para o noso desenvolvemento vital e a nosa calidade de vida. Isto fai tamén que as mulleres sexamos catalogadas como obxetos. E imos afondar un poquinho máis agora sobre isto. Desta desigualdade, desta estrutura xerárquica no que o masculino se atopa arriba e o femenino se atopa abaixo, emerxen as actitudes sexistas, é dicir, o sexismo, non? Deste xeito de comprender o mundo de aqueles e aquelas que habitamos nel, derívanse este desequilibrio de poder entre os xéneros. É dicir, por recapitular ata aquí, os axentes de socialización exercen a socialización diferencial que nos diferenza en como deben ser e actuar os homes e mulleres derivando nos estereotipos de xénero. Estes estereotipos de xénero o que fan é promover estas actitudes sexistas, é dicir, o sexismo. O sexismo o que é unha actitude hostil cara ás mulleres. E dentro de esa actitude hostil podemos identificar 4 actitudes sexistas fundamentais nas que se basean a opresión que recibimos as mulleres polo simple feito de ser mulleres. Entón, ubícase as mulleres neste espazo do segundo sexo, como decía Simone de Beauvoir, é dicir, todo lo que sea no hombre é segundo sexo, o masculino está aquí e o femenino e o no hombre está debaixo. Entonces, de aí emerxen todas estas actitudes sexistas que son os comportamentos de discriminación, pois baseados no xénero. Dentro destas actitudes sexistas temos a obxectivización, a autoobxectivización, a sexualización e a hipersexualización. E de aí ven o que hoxe imos afondar, outro día xa vos adiantei un pouquiño sobre isto, pero hoxe imos afondar nestas actitudes sexistas. Entón, froito destes estereotipos de xénero, pois emerxen as actitudes sexistas, que son pois todas aquelas actitudes que temos discriminatorias cara ás mulleres polo simple feito de ser muller, non? E ao final isto que acaba provocando un desequilibrio entre os xéneros que, aínda que existan máis xéneros, porque isto está demostrado, e que existen culturas con máis xéneros que a nosa, iso non fai que non existan as desigualdades. Entón, a problemática principal é a existencia do xénero en sí e que existe pois, unha estructura piramidal que dá igual que existan 2 xéneros ou 27, os está catalogando nunha pirámide. Entón, pois, estas actitudes sexistas, ao final, pois, son eses comportamentos baseados na discriminación en función do xénero das persoas, porque a sociedade lle molesta moitísimo non saber categorizarnos así nun golpe de vista. Bueno, aquí trouxemos algúns exemplos, non? De, por exemplo, non? Se lle quitamos a música a unha canción de reggaetón o que te queda un señor acosándote sexualmente e eu non podo estar máis de acordo con esta frase. De feito, non sei se lestes por aí, fíxose bastante viral o estudo dunha rapaza dunha universidade catalana que o que fixo foi a través tamén da inteligencia artificial e analizou o 20% das cancións, a inteligencia artificial o resto, non? O 80% da súa mostra, ela ensinoulle a inteligencia artificial a facelo, na que analizaba canta carga de sexismo e de violencia contra as mulleres existía na música de hoxendía, non? O que se descubriu foi que fai 20 anos a carga era moitísimo menor, existía, era moitísimo menor que na actualidade. Na actualidade, o 80% da música ten toda esta carga machista, sexista, que cumple os estereotipos de xénero e, de feito, que lle dá ás mulleres unha falsa creenza de liberdade, non? Porque moitas veces o que nos dice a sociedade, e iso verémoslo nas actitudes sexistas que vamos a traballar hoxe, é que as mulleres temos axencia sexual, temos
un poder, non? Non sei se vos imaginades esta femme fatal, estas mulleres que a través das películas, sobre todo, se nos trasladou, pois que as mulleres temos un poder sexual que nós non queremos aproveitar. E se non aproveitamos, tontas somos por non facelo, porque en verdade o patriarcado está encantado de que nos explotemos o noso propio corpo, a nosa imaxe e que nós somos pois, a disposición do patriarcado, porque realmente nós como mulleres nunca vamos a poder tomar decisións libres, únicamente voluntarias, porque a decisión libre é que ti tes o mundo inteiro a túa disposición, sen ningún tipo de connotación, e podes escoller calqueira unha das opcións libremente. Sin embargo, nós como mulleres iso non o podemos facer, a nós se nos dá un espazo. Cada vez o espazo é maior, pero seguimos encasilladas nun espazo. Dentro dese é onde podemos escoller. Pero o feito de me pinto os labios ou non mos pinto, xa é unha actitude política en sí e isto non quere decir que as mulleres non teñamos que pintalos ou teñamos que pintalos sempre, non? Para min a clave está en saber cal é o significado, non? De por que se comezaron a pintar os labios ou por que eso está asociado cas mulleres, que por se non o sabíades ten que ver moito co tono dos beizos vaxinais. Por eso moitas veces os tonos que se empregan son máis tirando a rosáceos, marróns, vermellos, non? Inda que sí que é certo que hoxe en día podemos ver a mulleres e homes cos beizos pintados azules, amarelos ou naranxas, pero tradicionalmente ven de aí, de feito, siguen sendo as cores máis empregadas, non? Entón, poder saber de onde ven e poder ter a capacidade e tamén, para min, o privilexio de decidir, de escoller cando sí, cando non, porque o fago ou por que non, non? E para mí tamén está moito na linguaxe cotidiana de, teño que ir a arreglarme. Sempre digo, non estou rota, non teño que ir a arreglarme de nada. Se quero tomarme ese tempo para min, para verme diante dun espello e para coidarme, facerme sentir ben, estupendo, pero eu son igual de valiosa. Pois hoxe, que traio os labios pintados e as pestañas para arriba, que onte que non levaba gota, non? Entonces, ao final, acaban sendo tamén decisións políticas. Truxenvos outro exemplo aquí de Mafalda, que non sei vos, pero eu in love con Mafalda, por suposto, non? Que dice, porque unha muller ten que darse a respetar, porque non pode ser respetada simplemente polo feito de ser unha persoa. E me parece, unha frase brutal e unha frase que creo que nos deberíamos tatuar e intentar transmitir esta mensaxe continuamente. Outro exemplo, así cotiá destas actitudes sexistas, non? Trouxemos aquí o recorte dun tuit que pon, alguén me explica por que unha nena de 4 anos necesita un vaquero con push-up. Non sei como percibides vos, pero de feito existen estudos que se analizan como a roupa que agora se crea para as nenas está totalmente sexualizada. Non xa solo dende un push-up para unha nena de 4 anos ou de 6 ou de 12, que é unha nena, senón ese tipo de roupa de tops, roupa que realmente é roupa de muller pero en talla mini, non? E que ti como muller, se queres, porque xa tes conciencia e o comprendes, podes poñer ou non como ti queiras cando che dé a gana, que realmente esa roupa se está trasladando tamén ás nenas, non? Que xa dende cativas se está valorando. O que fai que moitas veces se comparen. E eu isto é unha realidade que me atopo día a día, non? De rapazas que están máis gordas, de rapazas que están máis flacas e que se continúan comparando todo o tempo. Digo, como non se van a compararse, por exemplo, a maioría das villanas das películas están gordas e a maioría das protagonistas están delgadas, non? E xa dende cativas se nos vai aí machacando. Eso tamén ten que ver cos estereotipos e co sexismo, non? E a mítica frase de o peor enemigo dunha muller é outra muller. E a outra compañera lle contesta, pois non o sei, pero a mí non me dá medo cruzarme con mulleres de noite, pero si me violan ou me secuestran, pois homes, eso sí que me dá medo, non? E ademais esta frase, a de a peor enemiga dunha muller outra muller, é un condicionante patriarcal enorme, porque de feito, non sei se sabíades, pero o concepto das amigas é un concepto do século XX. O sea, isto non existía antes, porque, claro, o patriarcado é moi fino. Si estas chiquitas se van a poñer a falar e a contarse que todas teñen os mesmos problemas, as mesmas inquietudes, os mesmos retos, os mesmos desafíos, van a poñer ferramentas xa solo
polo feito de falalo e compartilo, non? Que van a cambiar este sistema tan ben montado, encorsetado, estruturado que temos. Por iso, a mí me parece que estas sinerxias entre mulleres pois, son moi positivas, non? Porque, ademais, poder construir esas amizades, non somos moito máis conscientes, porque tamén temos a nosa inteligencia emocional máis traballada, porque tamén se relaciona moito máis con nós que cos homes, pero sí que poñemos moita máis conciencia e moito máis cuidado nas amigas, en ese poder de comunicación, en ese consejo de hembras, ¿no? Cando estás mal, chicas, os necesito, e aquí veñen e acuden, é unha rede que nunca remata, é unha rede que nunca se rompe, non? E que se racha, podese remendar de moitas maneiras coa comunicación. E suscribo totalmente o que dices dos mitos do amor romántico e entendo o que dices da xerarquía dos afectos. Para min, realmente, os afectos deberían ser anárquicos, porque sigo sin comprender porque valoramos máis pois, o afecto dunha parella co afecto das túas amizades, non? Cando deberían estar equitativos ou, para min, incluso das amizades un pouco por riba, porque as amizades son relacións que se van construindo, se van consolidando, non? E que sí que poden tomar diferentes formas, pero normalmente sempre te acompañan nese camiño. As parellas quizás sí ou quizás non. Non ten que ser un mandato que sempre teñas que estar ca tua parella, amarla e quererla, porque tamén que es amar e que es querer, non? Porque, bueno, para min o amor non ten que valer a pena, ten que valer a alegría, que non é unha frase miña, por suposto, é de SES, pero que me parece que recolle moi ben todo isto. E ao final, encántame que sala isto e estes temas, porque é unha mostra máis de como a educación sexual integral non son bloques. Nos queremos categorizalo en bloques porque de algún xeito hai que organizalo e hai que explicalo, non? Pero está profundamente relacionado unha cousa coas outras, totalmente, non? Entón, bueno, moitas grazas, Vicky, por esta intervención e por compartilo, porque suscribo totalmente as túas palabras. Entón, bueno, como vos comentaba outro día, temos 4 actitudes sexistas fundamentais que son a obxectivización, a autoobxectivización, a sexualización e a hipersexualización. E hoxe quero contarvos un pouquiño algo máis de cada unha delas, non? E logo como foi evolucionando todo o sexismo. Pois esta obxectivización é pois realizar todos eses comentarios verbais ou non verbais, que a veces isto tamén non se ten en conta, como pode ser o bocinazo dun coche cando vas pola rúa, non? Pois sobre os corpos das mulleres. Considérase as mulleres como obxetos de prazer para os homes ou obxetos que poden ser constantemente avaliados, non? Colocándoos nun nivel inferior ao dos seres humanos. Poñovos un exemplo. Hai diferentes estudos que demostraron como ir acompañado dunha muller eleva o prestixio e o estatus dese home, non? Que é acompañado por ela. Temos un caso moi famoso e aparte galego, que é Abela Otero, non sei se coñecedes esta figura, Agustina Carolina Otero, naceu en Valga e ela emigrou a París e fixose unha grandísima artista referente de toda a época da Belle Époque. E o que se transmitiu dela e o que nos chegou dela é que, bueno, se consideraba como a Matajari galega, non? Unha vez máis, volvemos a esa figura de muller que explota a súa sexualidade para conseguir o que quere. E realmente, ela o que nos chega a día de hoxe, sen aplicar esa mirada feminista ou esas lentes violetas, non? É que ela era un símbolo de estatus para os homes aos que acompañaba. E iso como se pode trasladar a día de hoxe? Pois a día de hoxe, por exemplo, cando nun grupo de amigos, de chicos fundamentalmente, non? Porque, e isto está demostrado así, de feito, tamén o poderes ver en moi breve na miña tese doutoral, que fixen a miña tese doutoral sobre os piropos e a obxectivización do corpo da muller, na que se utiliza, primeiro, os grupos de amigos, como cando ti lanzas un piropo, por exemplo, sesa verbal ou iso, sesa un asubío ou sesa o bocinazo dun coche, ti o que estás facendo non só é obxectivizar esa muller, é reforzar a túa xerarquía dentro do teu grupo de iguais. E, por exemplo, se eu son un home e lle lanzo un piropo a unha muller que vai acompañada do outro home, o que estou facendo é unha batalla con ese home. Entón, realmente que esa muller un trofeo, non? Aquí volvemos a eses estereotipos descriptivos, non? De que as mulleres somos como unha escultura. Entón, isto é o que é a obxectivización, non? Reducirnos a ese
esa categoría de obxeto, non de persoas, onde están os dereitos humanos aquí, non? Poñemos aquí unha foto, isto é un anuncio de BMW que se fixo moi famoso, no que para anunciarnos un coche poñen a imaxe dunha muller tumbada cunha revista na cabeza, non sabemos se lle está gustando, se non lle está gustando o que están facendo, no que hai un coche. En riba, un home que, por suposto, antes tamén decía Vicky, non está reflexando unha relación heterosexual, porque parece que non ten cabida outro tipo de relacións afectivas e amorosas, e o anuncio pon a última atracción. Ese anuncio non te está vendendo un coche, ese anuncio te está vendendo que ti, se tes ese coche, vas a ser un imán de todas estas chicas. De todas las mujeres, non nos importa se che gusta, se non che gusta, se tes un vínculo con ela, se ela quere estar aí, se ela está tendo prazer, non? É como que cantas máis mulleres esas capaz de ter, máis reforza a túa masculinidade e a túa valía. Pero, bueno, se continúa, porque deste tema podríamos estar falando de obxectivización aquí unha semana inteira, así que logo, se tendes algunha dúbida, algún comentario, tamén o podemos abordar. Outra das consecuencias ou das actitudes sexistas que existen é esta autoobxectivización. Obviamente, non? E vos o detectastes moi ben as actividades, estes asentes de socialización ensínannos e van cargando de aprendizaxes a mochila coa que chegamos a este mundo. Entón, nós estamos socializadas aí tamén, obviamente, non? Nós non somos exentas desto polo feito de ser muller. Entón, que fai a autoobxectivización? Pois defines a autoobxectivización cando as mulleres nos vemos a nós mesmas a través como da mirada dunha terceira persoa, non? Somos nós as nosas propias carceleiras. Hai estudos tamén que demostran como a gran maioría das conversacións que teñen as mulleres entre elas son relacionadas coa súa apariencia ou relacionadas co amor romántico tamén, non? E nós somos as nosas propias vixiantes. De feito, canto máis nos vixiamos, canto máis nos controlamos, o noso cortisol máis sube, o noso cerebro máis interpreta que estamos en situación de peligro e máis difícil nos resulta moitas veces cambiar a nosa imaxe, porque moitas veces todo isto está relacionado pois, con esa imaxe corporal, non? Nos somos eses obxetos e nos tamén consideramos que a nosa valía está no noso corpo. Eu non sei se vos pasou a vos, porque se esas flacas, esas menos flaca, se esas gorda, pásache igual, porque a flaca por flaca, gorda por gorda, alta por alta, baixa por baixa, a que tengo pelo rizo polo pelo rizo, a que tengo pelo liso polo pelo liso, non? Estamos supercondicionadas e nós somos implacables con nós mesmas. Isto é verdade que o patriarcado le salió estupendamente, non? Para que te vou explotar eu, se che podo ensinar a que ti te explotes. E esa plusvalía me das a min, non? Entón, realmente, pois, nos centramos, ou polo xeral, as mulleres centrámonos moitísimo na nosa apariencia e centrámonos moito máis na nosa apariencia que o que se poden centrar os homes, inda que para eles tamén haxa certos canos de beleza, non? Tamén moitísimas veces relacionada co tamaño do seu pene, porque eso é algo que tamén ten moito que ver coa masculinidade. Entón, a autoobxectivización é profundamente nociva para nós, porque estamos as 24 horas do día, os 365 días do ano, obxectivizándonos a nós mesmas. Logo temos a sexualización, non? Para falar da sexualización temos que entender que o capitalismo é ese brazo armado do patriarcado e están profundamente entrelazados un co outro, non? Entón, no capitalismo o que se concibe é que o estándar estético, neste caso das mulleres, é un ben primordial para o noso éxito, non? Premiase máis a esas mulleres que cumplen cos canos estéticos ou cos estereotipos de xénero que aquelas que non. Ademais, dícenos, non, o que vos comentaba antes, que as mulleres temos un capital erótico que debemos explotar. E se non o explotamos, o problema non é que se este explotando as mulleres, o problema é que ti, muller, non te estás explotando a ti misma, porque as mulleres sodes libres, non están... O patriarcado e o capitalismo non nos dice que hai que ter en conta o contexto. Non, nos dice que nós somos totalmente libres independentemente do noso contexto e que nós temos ese capital erótico do cal podemos quitar
remuneración económica e nos podemos aproveitar. E as que non o facemos e as que traballamos para que as mulleres non nos explotemos somos as que estamos equivocadas, cando en verdade, ao final, simplemente somos eses trozos de carne ao servizo do patriarcado. Moitas veces falase tamén da prostitución, non? Como, ou da xestación subrogada, como decisións voluntarias ou libres das mulleres, e o que son explotacións. O sea, eu son totalmente abolicionista, isto teño clarísimo, porque é como decirlle os negros de Wisconsin do século pasado, mira, eres esclavo, pero non mucho, te voy a dar un carné de que eres poquito esclavo. E unha vez que teñas ese carné e estés categorizado como esclavo solo un poquito, pues quizás podes comenzar a intentar adquirir dereitos. Pois isto pasa igual pois, ca prostitución e cos ventres de aluguer, non? É a explotación do corpo das mulleres. E ainda máis se lle sumamos o que está pasando hoxe en día ca redes sociais como con plataformas como OnlyFans, no que che dicen, bueno, pero sube unha foto dos teus pés. Vale, perfecto, pero estás explotando o teu corpo igual. Estamos lle facendo creer, sobre todo as rapazas, que son as principales creadoras de contenidos, se pode chamar así, desas plataformas, e son os homes, e isto hai estudos que así o demostran, os principais consumidores dese tipo de contido, non? Entón, plataformas como esta o que fan é potenciar esa falsa creenza de que somos libres e reforzar a creenza de que as mulleres temos un capital erótico que debe ser explotado, en lugar pois, de comprender que isto ten que ver coa socialización tamén e o que se está perpetuando pois, a discriminación das mulleres e a súa propia sumisión. Entón, bueno, isto é un pouquiño do que se trata a sexualización. E cando falamos da hipersexualización, referímonos a unha doble moral. Por un lado, castigas a todas esas mulleres que expresan a súa sexualidade, non? Pois mediante o seu corpo por non aceitarse ao ideal preconcebido, por exemplo, pois artistas de tallas grandes que se sexualizan a sí mesmas son profundamente tachadas, sinaladas e rexeitadas, cando se fai unha que ten unha talla 36 é aplaudida e mira que empoderada está. Pero algo que debemos saber é que o empoderamento non é individual, o empoderamento é colectivo, non? E, por outra banda, esta hipersexualización o que fai categorizar as mulleres modernas como aquelas que empregan o seu corpo como un axente sexual, pois para remarcar o seu poder, non? Por exemplo, non sei se coñecedes unha cantante que se chama Cardi B, non sei se vos soa, pero cando Cardi B ganou un Grammy, e foi algo moi destacable porque era a primeira muller rapeira e negra e con ascendencia latina que ganaba un Grammy. Vedes que aquí xa hai categorías, pero, bueno, neste caso é interesante visibilizalo e sinalalo. Ela, cando comunicou ao mundo, comunicouno, eu recortei a imaxe, pero comunicouno hipersexualizándose a sí mesma, non? No que o factor clave desa imaxe ou onde quería que concentraras a túa atención non era nese Grammy que estaba gañando, sino era na erótica que impregnaba todo o concepto creativo desa fotografía, non? Entón, pois iso, pois por unha parte se castiga as mulleres que expresan a súa sexualidade e pola outra pois se categoriza as mulleres modernas ou as máis modernas ou as máis libres como esas mulleres que se explotan a sí mesmas e explotan a súa sexualidade pois con un fin económico e sobre todo con un fin de estatus social, de éxito, non? Entón, bueno, ata aquí estas son como as actitudes sexistas e ahora sí que me gustaría mergullarnos un pouco en que é o sexismo, o tipo de sexismo que existe, porque nesos nós tamén temos estereotipos e agora veredes por qué. Temos, por unha banda, o sexismo tradicional, non? Que se caracteriza polo que vos expliquei, esas actitudes abertamente discriminatorias, pois, centradas nas mulleres e baseadas nesa crenza da inferioridade das mulleres ou nesa xerarquía inferior na que se nos categoriza as mulleres, non? Este sexismo tradicional é claro e directo, é o sexismo que pega coa man, é o sexismo que verbaliza moi clara e moi directamente esa inferioridade, non? Muller a cociña, muller a fregar, ti fas o que che digo eu,
ese é o sexismo tradicional. Pero agora deuselle unha volta de tuerca porque o patriarcado é moi listo, é moi inteligente, é outra cousa, non, pero sabe perfectamente como facernos chegar o que nos quere facer chegar. Ao final é unha estructura que leva séculos funcionando, que non dende sempre, pero leva moito funcionando, está moi ben engrasada. Entón, podemos definir agora o sexismo moderno, que é o sexismo que estamos a vivir, sobre todo nas culturas occidentais, non? Que fai este sexismo moderno? Negar a existencia das desigualdades de xénero, non? Dícese nos as mulleres que xa temos totalmente, xa vivimos en igualdade, algo que non contempla, por exemplo, é a equidade, non é o mismo igualdade que equidade, por suposto, non? E, pois, dícenos que as mulleres xa gozamos cos mesmos dereitos e cos mesmos privilexios que teñen os homes. E é moito máis sutil e está moitísimo máis disfrazado. Agora, o seguinte paso que vou facer é adentrarme un pouco neste sexismo moderno, porque é moi políticamente correcto. Ai, cociña ti porque se sale estupendamente a comida, non? Este tipo de sexismo que quizás non, resulta moito máis perigoso porque quizás é máis difícil de detectar. Se ti non tes as gafas da igualdade postas, é máis difícil detectar este tipo de sexismo. Polo tanto, vai nos custar máis tamén erradicalo e ser conscientes de que estamos sufrindo ese sexismo. Dentro do sexismo moderno, existen dous tipos de sexismo, hostil e o benevolente, non? O sexismo hostil é un sexismo máis similar ao sexismo tradicional, que son pois estas actitudes abertamente negativas, pero tamén agresivas e de desprezo cara ás mulleres que rompen cos roles tradicionais de xénero. Por exemplo, unha muller que accede a un posto de poder, pois a xefa dunha empresa, sempre vai haber un comentario que diga a ver a cantos homes tuvo que engatusar, por decirlo así finamente, para chegar a ese posto. O sea, non se darse por feito que tivo que emplegar a súa xencia sexual para chegar aí, para ter éxito, e non pois polas súas capacidades. Por lo tanto, este sexismo moderno hostil o que fai perpetuar pois esa idea de que as mulleres son inferiores e que son obxetos de control, ¿no? Que obxetos que deben ser controlados. Por outra parte, temos o sexismo benevolente, que son esas actitudes aparentemente positivas, pero profundamente paternalistas cara as mulleres, que idealiza as mulleres, ¿no? Isto tamén na nosa cultura ten moito que ver ca etapa franquista, con ese ángel del hogar, que era como se definía as mulleres, era o ideal de mulleres, el ángel del hogar, ¿no? Que, bueno, pois ten que ver tamén que se idealiza as mulleres como máis fráxiles e como moito máis dependentes. E aquí tamén se pode fiar cos mitos do amor romántico, non? De que precisamos unha media naranja ou precisamos un príncipe azul que nos veña a rescatar da situación na que estamos inmersas. E este sexismo benevolento que fai é favorecer unha vez máis a obxectivización do corpo das mulleres baixo a apariencia de protección e de respeto, cando en verdade non necesitamos ser protegidas, o que necesitamos é construir unha sociedade na que as persoas sexamos exactamente iguais e respetadas polo feito de ser habitantes deste mundo, igual que o resto de criaturas coas que coexistimos na nosa terra.